Frenética xornada vivida esta mañá nos xulgados de Ribeira, onde estaban citados a declarar tanto o Chicle como a súa muller. Como xa fixera na primeira toma de declaración pola xuíza de Garda o pasado día 1, o Chicle volveu a collerse o seu dereito a non declarar polas dúas causas que ten abertas, a desaparición e morte de Diana Quer e o intento de secuestro dunha moza en Boiro. O xuíz do número 1, que pola ausencia hoxe do titular do número 2 tomou declaración ao detido polos dous procesos, ratificou a prisión provisional incomunicada e sen fianza para o Chicle. O seu abogado, José Ramón Sierra, non acudiu persoalmente á citación do seu defendido, enviando a outro abogado do seu bufete, que tampouco quixo facer declaracións. Podéis hablar con el titular que lleva la dirección del pleito, si os podéis dejar pasar, por favor, por la tarde, sí. Gracias. Aínda así, a primeira en pasar polos xulgados foi a muller do Chicle, Rosario Rodríguez, quen se mostrou moi colaboradora e contestou a todas as preguntas formuladas polo maxistrado. Saía en liberdade sen medidas cautelares, aínda que permanece imputada polo caso da desaparición e morte de Diana. O seu abogado, Manuel Meiriño, non quixo dar ningunha explicación sobre a súa declaración, pero sí trasladou o pésame da súa defendida familia da víctima. Ya le he dado el pésame a la representación procesal legal y lo vuelvo a reiterar aquí delante de los medios de comunicación. Es la postura más correcta de nuestra parte. La hemos visto tranquila a su salida. ¿Nos puede decir cómo se encuentra ella? No voy a declarar nada. Despois de prestar declaración, o Chicle foi trasladado en furgón policial ao cárcere de Teixeiro. No momento da saída do xulgado, como tamén ocorreu á entrada, José Enrique Abuín, o autor confeso da morte da moza madrileña, foi increpado con berros de asasino polas dúcias de persoas que se achegaron ata a zona dos xulgados. Ata os xulgados tamén se achegou esta mañá o abogado Ricardo Pérez Lama, quen exercerá a acusación particular en representación dos pais de Diana, Juan Carlos Quer e Diana López Pinel, que desta volta acordaron ir de xeito conxunto na causa. Aquí lo que hemos venido hoy es a que se ratifique, ¿verdad?, el mantenimiento de la prisión provisional del investigado, punto. Y se ha negado a declarar, con lo cual no tenemos nada más que decir. ¿Y ella qué la situación de Garrosa? Nada, esos son temas reservados y punto. No hay ¿Nos puede decir que ha declarado ella? No, ninguna declaración. Lo que os puedo decir es que en estos momentos los padres no están para esto, sinceramente, os lo digo, y creo que tenemos que respetar su criterio y bueno, no puedo adelantar nada más. Además hemos sido, como no podía ser de otra manera, advertidos de que las diligencias no son abiertas, esto no es un juicio, ¿vale? Entonces lo lógico es que mantengamos, por cuestión de las investigaciones, obviamente reservada esta cuestión, que es lo que la ley ordena, ¿de acuerdo? Estaba previsto tamén que esta mañá pasasen polos xulgados outras dúas persoas máis que o xuíz citou para prestar declaración polo caso de Diana. Tratábase dos cuñados do Chicle, que no momento da desaparición da moza madrileña vivían con el, e que nas declaracións ante a Garda Civil mesmo o encubriran. Pero non o fixeron, aínda que fontes do propio Tribunal Superior de Xustiza de Galicia informaron de que está previsto que o fagan nos próximos días.